850 pulseiras a cambio dun desfibrilador. Ese é o reto que puxeron en marcha no Colexio do Mosteiro, en Meis. No centro levan xa anos aprendendo sobre a reanimación cardiopulmonar e froito desa concienciación agora queren ir un paso máis alá. A través da venda destas pulseiras pretenden conseguir un desfibrilador pro centro. Son 850 e están as vendendo a 3 euros. Optamos por 850 pulseiras que nos dá dereito a traer o desfibrilador, a que ter o desfibrilador e a formación para o profesorado para poder usar o desfibrilador, aunque hai algún de nós que xa ten esa formación, pero sería maiores por si é necesario algún máis. Polo de agora levan vendidas a metade das pulseiras. A intención é que, ademais de facerse co aparello, a asociación que impulsa esta iniciativa lles facilite nova formación tanto aos mestres como ao alumnado. Miguel hai xa 3 anos que comezou a falarlle aos seus alumnos sobre esta materia, axudado por bonecos que lles cede o 061, polo que nos conta o contacto dos rapaces coas manobras de reanimación é algo fundamental. Mellor facer algo que non quedarse parado, ao feito de repetilo un ano, outro ano, espero que algún lle quede algo, espero que nunca teña que usalos. Tamén dixen, oxalá que o desfibrilador que nos den se estropee por falta de uso, pero como nunca sabemos o que pode pasar, é bo telo e saber como facelo. Segundo nos explica Miguel, outra das vantaxes de dispor dun desfibrilador no centro é que se podería recorrer a él alén do recinto, por exemplo, se houbese algunha emerxencia nas proximidades. O desfibrilador sería para o uso no centro, pero se durante calquera cousa sucede na carretera e alá e alguén necesita, se podería utilizar, non hai problema. No cole do Mosteiro case que todos os alumnos se fixeron xa coa súa pulseira. Unha delas explicábanos esta mañá os obxectivos desta campaña. Como en moitos lados hai infartos así, pois a xente quere poñer desfibriladores para as persoas que lle den infartos que podan seguir con vida. Pois con estas pulseiras o que se quere facer é que pagas 3 euros por unha pulseira e ese diñeiro vai para comprar un desfibrilador que vai haber no colexio. Así que xa saben, se vostedes tamén queren colaborar, poden botar unha man e facerse con esta pulseira. Detrás dela hai moita solidaridade, pero sobre todo moita vida.